Saúdos, que tal? Moi bons días. O sector lácteo, o cárnico, o do viño son, sen dúbida, estratégicos para Galicia, son piares básicos, non só polo importante impacto, pola grande cantidade de emprego que xeran, tamén polo importante papel que cumplen no mantemento na conservación do noso entorno rural, senón tamén por esa porcentaxe importante que representan no Produto Interior Bruto da nosa comunidade, para aproveitar precisamente para exprimir aínda máis as potencialidades destes sectores. A Xunta de Galicia, a través da Consellería do Medio Rural, ven traballando en diferentes estrategias de dinamización de cada un destes sectores, algunhas xa completamente definidas e outras neste momento, nestes intres en elaboración, como é esa estrategia de dinamización do sector da carne. Tres sectores que hoxe van protagonizar este encontro que lles imos ofrecer desde aquí, desde o Museo da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre. José González, conselleiro do Medio Rural, benvido, bo día. Bo día. Grazas por acompañarnos. José Manuel Andrade é o director da Fundación Juana de Vega, bos días tamén. Bos días. Jesús González é o presidente do Consello Regulador Ternera Gallega, bo día. Hola, bos días. E tamén nos acompaña Juan Gil, o presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas, benvido. Hola, buenos días. Grazas aos catro por acompañarnos. Imos comezar, se lles parece, pola estrategia de dinamización do sector lácteo. Conselleiro, 2020-2025, contenos cales son os obxectivos que se teñen marcado, que se marcaron no seu momento para definir esta estrategia en concreto. Si, se me permites, decirche que os obxectivos das estrategias son todos os mesmos, que valorizar o produto final. Nós partimos da base que en Galicia facemos unha produción agraria de extraordinaria calidade e que, polo tanto, se ten que facer un recoñecemento no prezo dos nosos produtos de esa calidade e, ademais, iso ten que repercutir a todos os elos da cadea de valor. Isto penso que é unha declaración de principios e, ademais, importante, no senso de que se xa tuéramos pois unhos prezos moi altos, e poderíamos falar, e vamos a falar, do mundo do viño, pero no sector da carne, no sector do leite, temos claramente un problema de prezos, non temos problema na calidade, que é extraordinario, polo tanto, as estrategias traballan fundamentalmente na valorización do produto e de facer pois aos nosos agricultores e gandeiros, neste caso gandeiros, pois empresarios cunha rendibilidade que lle permita vivir no rural e vivir tamén do rural. No que se refire á estrategia do sector lácteo, estamos a falar, dando os números que ti decías antes, dun sector extraordinariamente importante no rural galego, pero tamén no rural español, porque somos o 40% da produción de todo o leite que se fai en España. E eu me gustaría poñer en valor, e o que recolle a estrategia, que aquí non estamos a falar de produtores de algo líquido que é o leite, estamos a falar de produtores dun produto extraordinario que está colaborando tamén na custodia do territorio, onde hai gandeiros, non hai, dende logo, incendios, o territorio está xestionado e traballado, estamos falando dun produto que respecta totalmente o benestar animal, estamos falando dun produto cunhas calidad hixiénico-sanitaria tamén extraordinaria, un leite de moitísimo calidade en canto tanto a grasa como a proteína, polo tanto, moi apreciado pola industria. Polo tanto, facemos dentro da estrategia unha aposta fundamental polo desenvolvemento nos diferentes eixos. Tamén quero poñer en valor o traballo que se fixo participativo, tamén se fixo na estrategia do viño, se está facendo na estrategia do sector cárnico. Queríamos escoitar a todo o sector, queríamos saber cal eran as súas propostas, e como obxectivos fundamentais, e xa centrándome na túa pregunta, a estrategia ten 5 eixos fundamentais de actuación, que é a produción, a industria, mercado, todo o que é a cadea de valor, a innovación e a formación. Por dar algunhas das propostas máis importantes, eu diría que, en primeiro lugar, na produción hai que traballar moitísimo, non na capacidade que teñen os nosos gandeiros para facer o seu traballo, pero sí na profesionalización cara a ese carácter empresarial. Estes días seguro que se escoitou moito precisamente o desenvolvemento da aplicación informática que temos para o cálculo dos custes de produción. Teño que dicirche que me sorprenden pois algunhas declaracións que falan de que non é algo útil, antes o contrario, que estamos vendo os gandeiros cando llo explicamos, e tamén a Fundación Juana de Vega, estamos vendo esa demanda que había desa maior formación empresarial. Estamos tamén traballando en cursos de formación empresarial nos que os gandeiros
a través de escolas de negocios, pois se lle explica todo o que é o desenvolvemento desa actividade empresarial. Traballamos tamén noutra das demandas importantes do sector, que é a demanda de base territorial. Aí estamos totalmente convencidos de que a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia e as ferramentas, e podemos falar delas tamén, que trae consigo, pois nos vai permitir satisfacer esa demanda de base territorial como un mecanismo de minoración dos custes de produción. Isto lle diría tamén, por suposto, o sector vitivinícola e o sector de vacún de carne. No eixo da industria, Galicia ten claramente que apostar por unha maior industrialización do noso leite. Aí hai uns obxectivos claros de incrementar esa industrialización, pero tamén no eixo do mercado queremos apostar, xunto co eixo, como dicía antes tamén, da industria, pola diversificación. Interésanos que os nosos gandeiros teñan esa diversificación cara a un maior valor engadido, e aí está a aposta que puxemos en marcha tamén na estrategia pola leite pastoreo de Galicia. Me gustaría que destacar tamén que se temos unha calidade extraordinaria no noso produto, nós temos que traballar, dende o punto de vista da Administración Autonómica, no que é a súa promoción. Aí a estrategia propón valorizar a marca galega 100%, que xa sabe vostede pois que é unha marca que recoñece esa calidade extraordinaria do noso leite, incluíla no que é o eixo de Galicia Calidade, na marca Paraugas, que ampare toda a produción agroalimentaria e que este aí galega 100%, e, por suposto, impulsar as denominacións de origen protegidas de queixo galego, que creemos que teñen todavía moita capacidade de desenvolvemento comercial. No eixo de cadea de valor, nos creemos na necesidade de falar coa industria, coa distribución e tamén cos gandeiros, potenciar, por suposto, a capacidade de negociación dos nosos gandeiros a través das organizacións de produtores, é dicir, unilos no que é a oferta do leite. Me gustaría tamén destacar, no que se refire a esa posta en común de toda a cadea de valor, pois a reactivación do Observatorio Lácteo, que está ahora mesmo tramitándose, que nos vai permitir pois ter ese punto de encontro entre todos os interesados, entre todos os que forman parte da cadea de valor, buscando sempre que o valor engadido pois chegue a todos os elos da cadea de valor, neste caso, claramente, os gandeiros. Xa no que é a formación e innovación, hai unha aposta clara no conxunto do sector agrario galego por traballar nesa formación e innovación. De xeito específico, me gustaría remarcar pois esa formación que nos demandaban tamén os gandeiros de carácter empresarial. Unha estrategia que, como digo, parte dunha proposta que eu penso, supoño que lle podemos preguntar pois a xente que non forma parte da Administración Pública, pero que é a clave da Administración Pública, que pararse, planificar, pensar a medio e longo prazo nos diferentes sectores, entender esa planificación sempre participada e sempre apoiada polos sectores, pois tratar logo de implementar as medidas como estamos facendo na estrategia de dinamización do sector lácteo. E dos prezos, porque forman parte da actualidade nestas últimas semanas, falaremos de contado tamén dese prezo do sector lácteo co conselleiro. Antes, a Fundación Juana de Vega é colaboradora nestas estrategias, non? Porque forma parte, bueno, pues dese deseño da definición de cada un dos puntos que integran a estrategia. O seu director, que ferramentas nos diría, de que armas se dota ao sector a través desta estrategia? Ben, a mí o que me gustaría incidir un pouco na que o sector leiteiro constituye a base da nosa especialización produtiva do agro galego, achega o 24% da nosa produción final agraria e representa máis do 1,5% do noso produto interior bruto, non? Pero a súa importancia vai moito máis aló do que son estes aspectos económicos, pola súa importancia económica, social e ambiental na nosa comunidade, non? No ámbito das ferramentas que propón a estrategia están centradas en aspectos que eu resaltaría como fundamentales os seguintes, non? O fomento do relevo xeracional. O 40% dos titulares das nosas explotacións teñen máis de 50 anos, para iso a estrategia actúa en dúas vías. Como principal ferramenta propón unha transición cara a un cambio da forma xurídica das explotacións, cara a formas societarias de naturaleza mercantil que permitan separar o patrimonio personal do empresarial do personal para facilitar a sucesión, esa transmisión a través da compra-venta ou do aluguer, impulsa e propuxo a creación dun banco de explotacións como mecanismo de intermediación pública para que aquelas explotacións que non teñen sucesión no ámbito familiar pois podan ter continuidade incorporando xente que non é da propia familia como mecanismo para evitar a pérdida de investimento
produtivo no noso rural. Actúa tamén no ámbito da competitividade da produción, non? E para iso, como apuntaba o conselleiro, incide claramente na necesidade de aumentar a base territorial das nosas explotacións para mellorar a nosa competitividade. Ora estamos vendo que a elevada dependencia de insumos externos na compra de materias primas pois lastra a competitividade das nosas explotacións, e tamén no ámbito da competitividade pola formación en xestión empresarial, como apuntaba o conselleiro. Os nosos gandeiros son altamente profesionalizados, altamente cualificados, saben facer ben o seu traballo, pero non están ben formados no ámbito da xestión empresarial. Hoxe as nosas explotacións gandeiras teñen un elevado investimento, teñen empregados e necesitan habilidades, destrezas e competencias que permitan traballar nese eido. No ámbito industrial está claro que a aposta é pola industrialización e definición do produto, tamén como indicaba o conselleiro. Fíxase como un obxectivo claro chegar ao 75% da transformación industrial do noso leite na comunidade. No ano 2018, último dato disponible cando elaboramos a estrategia de dinamización do sector lácteo, na nosa comunidade únicamente se transformaba o 51,7% do leite producido. A actualización desta información que fixemos con datos actualizados do 2019, estamos no 57% xa de transformación industrial. Vai sair na próxima semana probablemente a enquisa de produción industrial e aí veremos como xa pasaremos dun 60% de transformación industrial do noso leite. Logo estamos camiñando cara a esa maior industrialización para xerar valor nas nosas producións, neste caso leiteiras. Aí o que se pide na estrategia é o desenvolvemento de accións de política industrial para a captación de investimento na nosa comunidade para esa valorización do noso leite. Neste sentido, proxectos como o de Entre Pinares ou do Inleite son necesarios para darlle estabilidade ao sector produtor, pero tamén para xerar valor e conectar os nosos produtos, sobre todo o caso do Inleite, cos mercados internacionais. Evidentemente, temos que facer un proceso para ser capaces de transformar máis leite baixo o formato de queixos con denominación de orixe protexida de Galicia. Actualmente só se transforma en queixo con DOP o 2% do leite que producimos na nosa comunidade, é dicir, o leite que producimos nunha semana. Temos que facer un esforzo por adaptar as nosas producións cara a uns formatos para dar satisfacción a esas novas demandas dos consumidores, e aí temos un aliado estratégico na tecnoloxía e innovación ao servicio da tradición. Neste ámbito, tamén consideramos fundamental reorientar os apoios públicos, as axudas ao investimento industrial para financiar con maior intensidade aqueles proxectos que apostan claramente pola transformación, por unha maior transformación industrial das nosas producións, e sobre todo naqueles posibles asentamentos de novos operadores industriais na nosa comunidade, primar aqueles proxectos que lle dá entrada no capital aos nosos gandeiros como un mecanismo para retribuir en maior medida o seu labor a través do dividendo que poida recibir. No ámbito da interlocución, produción, industria e distribución, a estrategia aposta claramente por unha modificación do paquete lácteo. España foi o país da Unión Europea que primeiro regulou o paquete lácteo, fixo unha regulación das máis restrictivas que existen na Unión Europea, e iso imposibilita que funcionen as organizacións de produtores lácteos, e o que representa, sin duda, unha eiva para o noso sector produtor que non ten capacidade de negociación coa industria para a transformación dese produto. Pedímese tamén, como elemento clave, como dixo o conselleiro, a posta en marcha do Observatorio do sector lácteo de Galicia como un mecanismo de interlocución para debatir cales son as problemáticas, e que oportunidades teñen que aproveitar o sector no seu conxunto para fortalecer o sector lácteo galego, e aí consideramos fundamental tamén o coñecemento dos costes de produción. Estamos acostumbrados a ver habitualmente na prensa que os costes de produción un día son 36, outro día son 39, e para iso, para darlle rigor ao discurso, pensamos que hai que ter información fiable. No marco da estrategia
propoñíase claramente facer un estudo de costes das explotacións lácteas galegas. Ese estudio fíxose recentemente para os anos 18, 19 e 20 con a mostra testigo de 112 explotacións e ademais desenvolveuse, como ben dixo o conselleiro, a aplicación Conta Láctea, que é unha aplicación gratuita dirixida ao sector produtor que pretende calcular os costes de produción das nosas explotacións para poder facelo valer nos procesos de negociación e cumplir a lei da cadea alimentaria, non? Que é unha demanda que hai que facer para o noso sector produtor. Non? E despois no ámbito dos mercados, xa o apuntou o conselleiro, non insistir, pois sería para completar o que el dixo, a parte de fomentar a promoción da marca 100% galega fora do mercado que é Galicia, noutros centros de consumo na Península Ibérica, pois impulsar, sobre todo a través do desenvolvemento dun plan de internacionalización coa industria láctea galega para tratar de mellorar as súas capacidades exportadoras. Digamos que estes serían os puntos concretos ou as ferramentas que prevé a estrategia para o fortalecemento do conxunto do sector. Eu, se me permite, sabes que nos complementamos ben, o que eu non dixen, pois o trasladou a Fundación Juana de Vega, pero a min o que me gustaría tamén destacar, e a xente que nos escoita que o tuvera claro, porque as estrategias están moi ben facelas, se logo se aplican. Entonces, dentro do traballo que fai a Fundación, ademais de colaborar con nós no desenvolvemento da estrategia, tamén é a encargada pois de comprobar que se están cumplindo a aplicación das medidas. Por exemplo, cando el decía, e me parece moi importante, de que queremos que nas ordes de axuda pois se poida primar máis aquelas industrias que introduzan no seu capital a asociacións de gandeiros, a grupos de gandeiros, cunha participación mínima do 10%, bueno, pois eu quero trasladarvos, e aproveito para dicirlo tamén á Fundación, que este mesmo ano, na orden de transformación e comercialización que se vai a publicar, hai unha reserva de crédito que vai precisamente dirixida a esas industrias que queiran vir a Galicia a facer o seu desenvolvemento incorporando no seu capital aos nosos gandeiros, porque esa é unha forma tamén de valorizar o seu produto. É dicir, non son eles os que teñen que facer a industrialización, pero pola vía da participación en beneficios poden ter tamén un maior retorno. Nós, nese sentido, e así o estamos trasladando aos gandeiros, podemos incluso apoiar cunha aposta de aportar nos o capital ou adiantar nos o capital e estar botando unha man no que é o control logo do desenvolvemento do negocio para que esa distribución de dividendos lle chegue tamén aos nosos gandeiros. Non queda máis remedio que apostar, como decía tamén José Manuel, por esa profesionalización e por esa industrialización e tratar na medida do posible de que aí tamén estén participando os nosos gandeiros. Profesionalización, gañar en competitividade, esa formación para os gandeiros e tamén, bueno, ser capaces, non, de transformar o que se recolle, daba esa porcentaxe que queren alcanzar ese 75%. De feito, esta fin de semana María Cedrón publicaba, non, que o último dato é ese 57,2% do que se recolle e o que se está executando. Para os que nos sigan tamén teñen ese dato, non, ese 20% o que se aspira. Mencionaban a lei da cadea, non se está a cumplir, conselleiro, falábamos dos prezos para os gandeiros. Nestas últimas xornadas, ademais, tamén escoitámolo a vostede apelar, non, dirixirse ao Ministerio de Agricultura. Que se pode facer para que non perdan, para que non sufran a situación coa que van rematar os gandeiros galegos este 2021? Sí, eu cando falo de custes de produción e falo a necesidade de valorizar o produto, estou falando tamén logo de escoitar moitísimos gandeiros, tanto de vacún de leite como vacún de carne, logo falaremos dos de carne. Teño constatado, ademais, pola miña experiencia tamén, de que o noso produto non está todavía no prezo que ten que estar desde o punto de vista da súa calidade. E, lóxicamente, nós temos que defender subidas de prezos, pero temos que defendelo coa legislación vixente. A lei da cadea alimentaria, que ven de rematar as súas modificacións, porque é unha lei do ano 2013, pero tuvo que facerse a transposición dunha directiva do ano 2019, polo tanto, tuvo varias modificacións no 2020 e no 2021. E nós, dende o principio, dende febreiro do ano 2020, defendemos, tiñamos tamén informes xurídicos, así o trasladamos ao Ministerio, a posibilidade que había coa directiva do 2019 de recoller na lei a prohibición da venda a perdas. É dicir, que ninguén do sector primario poida vender por debaixo do custe de produción, e eu digo sempre, claro que non por debaixo do custe de produción, sempre con o custe de produción máis unha marxe de beneficio. A partir de aí, se temos a prohibición de venda a perdas, o que non podemos permitir é que quede en papel mollado.
e hai que ser valientes na súa regulación. E, polo tanto, nós traballamos, eu digo por terra, mar e aire, co Ministerio para convencelo de que tiña que ir un pouco máis alá no que era esa regulación. Dende o punto de vista da acreditación dos custes de produción, é dicir, a norma di que se poden acreditar por cualquier medio de prueba admitido en dereito, nos decíamos que había que buscar mecanismos homogéneos de acreditación dos custes de produción. A conta láctea é o obxectivo que tiñamos que se introducira. E a segunda cousa que lle pedíamos ao Ministerio é que fora tamén máis valente na explicitación dos controis para comprobar, para que se pudera comprobar que nos contratos se está cumprindo a prohibición da venda a perdas. Isto fixémolo, como digo, a través de cartas, a través de reunións que lle pedimos, eu tamén en algunha conferencia sectorial así o fixen constar, e finalmente metemos unha emenda no Senado, na tramitación final da lei, para que se recolleran estas dúas peticións, que o medio de acreditar a prohibición de venda a perdas, o custe de produción en definitiva fora a conta láctea, que non xa temos regulada, e ademais que fóramos máis exixentes nos controis para comprobar o cumprimento desa prohibición. Non se admitiu ninguna destas cuestións, eu trasladeino claramente que penso que non houbo vontade política de reforzar esa prohibición de venda a perdas, e me gustaría tamén explicar por que a conta láctea podía ser ou pode ser un instrumento moi interesante para esta cuestión de acreditar os custes de produción. En primeiro lugar, porque é unha ferramenta informática, máis tamén diseñada coa colaboración da Fundación Juana de Vega, que respecta escrupulosamente a normativa contable española. Por lo tanto, ninguén nos pode decir que se está metendo ben os datos na conta láctea, eso non sirva para acreditar os custes de produción, porque, repito, está totalmente adaptada á normativa contable. E o segundo é que, se temos unha mostra importante de gandeiros, e iso é o que deberíamos de estar traballando todos os partidos políticos, as organizacións agrarias, en convencer aos nosos gandeiros e as organizacións dos nosos gandeiros para que incorporen a conta láctea ao seu traballo diario, porque entonces teremos mostras homogéneas dos custes de produción. E, por lo tanto, xa podemos defender diferentes estudios, diferentes informes que nos permiten acreditar eses custes de produción. Eu entendo que, ademais, é unha ferramenta que nos vai permitir, se temos entrada de gandeiros importante nela, pois incluso detectar ineficiencias. É dicir, se temos a comparativa de moitas ganderías, pois lle podemos decir se está traballando mal no contrato da luz ou se ten demasiados insumos de piensos no seu caso, diferentes cuestións. E, demais, tamén nos pode permitir facer comparativas entre Galicia e outras comunidades autónomas. Eu mesmo a semana pasada estuve en Castela e León explicando precisamente a conta láctea, e o que nos trasladaban dende Castela e León era o seu interese en poder traballar en conxunto, pero tamén nos pasou con Asturias e con Cantabria. En definitiva, se temos os nosos gandeiros, que son extraordinarios profesionais no que se refire á produción do leite, pero ademais tamén traballan ben no cálculo dos costes de produción, podemos facer valer unha prohibición que está na lei e que eu como conselleiro me creo e que ademais, se agora está posta na lei, temola que facer valer. E eu remato xa pedíndolle, como dixe no seu momento ao Ministerio, apoio total dende a Consellería do Medio Rural, pero que sexa valiente nesa regulación, nesa prohibición de venda a perdas, porque ao final temos sempre a problemática de que o elo máis feble da cadea de valor, que é o gandeiro neste caso, é o que sostén tamén toda a cadea de valor. Se non hai gandeiros, haberá abandono no territorio, pero ademais non teremos esa materia prima que logo lle dá o rendimento á industria e á distribución tamén. Por lo tanto, temos que ter a consciencia de defender esta posición, e así o vamos a facer, así o estamos facendo na Consellería do Medio Rural. Non atacamos a nadie con isto, pero sí decimos que sexamos todos valientes na defensa da prohibición da venda a perdas e que legislemos e fagamos cumprir esa legislación. Tres estrategias, tres sectores. Imos ir xa co sector da carne, tamén co sector do viño. Dicía o conselleiro que nos piares destas estrategias de dinamización coinciden, as bases nas que se asentan, pero despois hai cuestións específicas, non? E de contado escoitamos ademais tamén o presidente do Consello Regulador de Ternera Gallega. Director da Fundación Juana de Vega, conselleiro, que cuestións específicas sobre o tema da carne? Así abrimos ademais tamén este bloque dedicado a esta estrategia. Como especificamente este sector se vai reforzar? Sí, o sector da carne é outro dos sectores importantísimos do noso rural. Podemos dar datos diferentes, pero achega unha parte importante do valor engadido final seguro do sector primario galego, 33%, pero que ademais a mí me interesa destacar que somos en vacún de carne
o 14% a nivel nacional. Pero hai outro dato fundamental, que é que a indicación xeográfica protexida, está aquí o seu presidente, ternera galega, é o 55% de toda España de indicativos de calidade de carne de vacún. E isto nos volve a colocar outra vez no que estábamos trasladando, na extraordinaria calidade que temos nos nosos produtos, ademais recoñecida polo mercado. Pero isto non se está traducindo nos prezos en orixe axeitados a esa calidade. E no sector da carne, ademais nos dará datos seguro o presidente, pois se está vendo especialmente. Por lo tanto, temos que traballar, che diría ademais, que isto é o que nos piden os nosos gandeiros nos están pedindo axudas directas, que xa as teñen, co primeiro pilar da PAC, que ademais foi suficientemente defendido pola Consellería de Medio Rural na negociación da PAC. Estes mesmos días están percibindo o anticipo da PAC, que son 160 millóns de euros, fundamentalmente destinados para o vacún de carne de leite. Hai outros sectores, pero esos son os sectores principais. Cada ano temos en axudas directas 210 millóns de euros, que penso que é unha cantidade importante, por suposto para os sectores moi importantes en que nós temos que apoiar, non está nadie poñendo en dúbida esas axudas directas, pero máis aló das axudas directas, cando falamos cos gandeiros, o que nos din é que se valorice o seu produto, porque a súa subsistencia, a súa existencia a medio e longo prazo, e sobre todo o convencemento aos seus fillos e netos para que se adiquen ao sector, é o prezo do produto, non a axuda directa. E, polo tanto, nós traballamos, como che decía, na estrategia do sector lácteo, tamén na do sector cárnico. Estamos nestes momentos na fase inicial, repito, ten que ser unha planificación colaborativa co sector, pero aí temos a ferramenta, mentras que no sector lácteo temos Galega 100% e as denominacións de orixe, como decía José Manuel, de queixo, aquí xa temos unha indicación xeográfica protexida. Digo que Galega 100% e as denominacións de orixe de queixo temos las que desenvolver máis, pero aquí xa temos unha indicación xeográfica protexida que está moi asentada, que é moi recoñecida no mercado fundamentalmente galego, pero tamén nacional, e ten que avanzar no ámbito internacional. Por lo tanto, a mí me parece que aí, xunto coa demanda de base territorial, que é outra das exixencias que están a facer os nosos gandeiros, temos que ser capaces de analizar, e eu pido o esforzo a indicación xeográfica protexida e a Fundación Juana de Vega, como non estamos trasladando ao mercado esa valorización dun produto extraordinaria como é a carne galega, porque, sobre todo no vacún de carne, é unha gandeiría fundamentalmente con base territorial, unha gandeiría en extensivo, unha gandeiría con prácticas totalmente sostibles, unha gandeiría que, ademais, nas zonas de montaña está evitando os incendios e o abandono, e que, polo tanto, esa carne ten que ser recoñecida todavía máis se cabe no mercado. Temos que traballar moitísimo na percepción polo consumidor final desta calidade que decimos, por suposto, alentando o consumo do carne, non indo en contra desta carne. Penso que non se pode meter a todas as formas de producir no mesmo saco, e, dende logo, a que temos en Galicia é extraordinariamente sostible tamén desde o punto de vista medioambiental. E por esa concepción, pois, temos que tratar ao mesmo tempo tamén de que creza a nosa gandeiría, porque toda a custodia do territorio que fan nos están evitando, como decía, abandono e incendios forestais. De contado, a ver que nos conta o presidente do Consello Regulador de como cree que vai beneficiar o sector esta estrategia. Director, algo máis que apuntar, fase inicial, non? Tal como dicía o conselleiro desta estrategia do sector cárnico. Coincido plenamente co que indicou o conselleiro. Nós neste momento estamos traballando na elaboración da estrategia de dinamización do sector cárnico en dúas vías. A primeira delas é o estudio en gabinete da caracterización da produción da carne e da industria a nivel internacional, europeo, español a galego. Eso permítenos indicar que Galicia somos a 8ª rexión produtora de carne de España, pero somos a 3ª rexión produtora, por exemplo, no vacún de carne, non con unha IXP que é a máis que ten moita notoriedade de marca, como indicou o conselleiro, con un 55% de cota de mercado. Está conformado o sector de vacún por unhas 20.000 explotacións, cunha idade media de 57 anos os titulares destas explotacións, que xestionan de media uns 22 animales cada un deles. Temos outro sector dentro da carne, que é o de aves, que é outro sector moi importante. Aí somos tamén a 3ª rexión produtora, por detrás de Andalucía e de Cataluña, e aí temos pois unhas 1.075 explotacións aproximadamente, cunha media de 23.000 animais por explotación e cunha idade media de 40 anos dos titulares. E no ámbito do sector porcino, pois temos unhas 2.600 explotacións, un sector moi integrado
con a idade media dos titulares de 45 anos. No conxunto do sector cárnico, incluindo as outras especies que non citei, pois son aproximadamente unhas 43.000 explotacións de naturaleza profesional que, como decía o conselleiro, achegan en valor económico máis de 1.200 millóns de euros, que representa ese 33% da produción final agraria que indicaba, pero que efectivamente a súa importancia, igual que comentei no caso do leite, vai máis alá do aspecto puramente económico, como indicaba o conselleiro polo tema da custodia do territorio que fan este tipo de explotacións. Estamos facendo a mesma análise para o sector industrial. Temos unha industria cárnica conformada por unhas 190, aproximadamente 200 empresas de transformación cárnica que facturan máis de 1.400 millóns de euros ao ano e que empregan en Galicia máis de 3.500 persoas. En canto á caracterización da industria, pois é unha industria pequena, de carácter familiar, moi atomizada, por tanto, con unha elevada concentración de mercado en poucos operadores e que está especializada en unha pequena transformación. É dicir, os produtos cárnicos que elaboramos pois en Galicia son pouco transformados e iso reflítese claramente cando se fai a comparativa da rendibilidade das industria cárnica galega en comparación coa industria cárnica española. Iso non quita que hai industrias cárnicas, sobre todo as de tamaño mediano en Galicia, moi rendibles e incluso con cifras de rendibilidade por encima da media española para o seu tamaño. Estamos tamén analizando que é o consumo e os mercados da carne, é dicir, identificando cal é o perfil de consumidor por distintas tipoloxías de carne, donde compra, en que canles compra esa carne, e tamén un pouco, digamos, é unha caracterización da comercialización da carne a nivel internacional, exportacións e importacións. Pero na outra vía na que estamos traballando e que eu considero máis relevante, moito máis que esta caracterización de gabinete, é o traballo participativo con todos os axentes do sector. Nestes momentos estamos realizando enquisas individualizadas con axentes clave da cadea de valor da carne en Galicia, desde a produción, industria, organizacións agrarias, distribución, cooperativas, etc., para coñecer de primeira man cal é a percepción sobre as problemáticas que ten o sector e sobre que propostas, que medidas hai que plantear de cara ao futuro. Tamén neste mes de novembro, o que temos feito foi desenvolvido unha mesa de participación con 50 axentes de toda a cadea do valor do leite para facer unha primeira aproximación a diagnose do sector cárnico galego, identificáronse cales son as debilidades, cales son as ameazas do sector, cales son as fortalezas e cales son as oportunidades. E nas próximas semanas está previsto desenvolver ou continuar con estas mesas participativas para que todos eses axentes do sector nos digan que é o que consideran que hai que facer para aproveitar todas esas oportunidades e fortalezas detectadas, disminuir, minimizar na medida posible as debilidades detectadas e sortear, cando sexa posible, esas ameazas, algunhas delas, pois témolas claras, como por exemplo a mala prensa que ten o sector cárnico, tanto no ámbito da produción, como incluso cada vez máis desde o punto de vista do consumo das carnes. Bueno, xa mencionaba ademais, na última parte da súa intervención tamén o conselleiro Jesús, que agardan? Neste punto está esta estrategia de dinamización da carne, vostedes, pola súa banda, que agardas, que expectativas teñen? Bueno, vamos a ver, pouco máis me queda dicir que o que dixo xa o señor conselleiro, máis o director da Fundación Juan de Vega. Bueno, vamos a ver, nós desde o punto de vista da estrategia da carne é algo que pensamos que o sector necesitaba ese análisis profundo, tanto a nivel da produción, como a nivel da industria, como tamén a nivel de mercado. Creo que ese análisis profundo vai nos permitir detectar as necesidades que ten o sector. A partir da detección desas necesidades, eu creo que vanse a poder poñer en marcha medidas que van a repercutir favorablemente tanto a nivel da produción como da industria como do mercado, e, polo tanto, eu creo que é clave mellorar a rendibilidade das explotacións, eso sin lugar a dudas,
tamén que as nosas industrias gañen competitividade, susanar moitas veces eses problemas de dimensión, de falta de logística comercial, dunha percepción do mercado relativamente curta, hai que ser máis amplios, pensar no mercado estatal, pensar incluso na internacionalización. Creo que todas esas cousas, a estrategia e esas reunións sectoriais van a poñer de manifesto. Eu creo que máis ou menos algunhas delas xa se saben, xa se perciben, pero unha cousa é supoñelas e outra cousa é telas testadas, analizadas e postas, digamos, encima da mesa para traballar sobre elas. Eu creo que detrás desa mellora de rendibilidade das explotacións, desa ganancia de competitividade da nosa industria, tamén vai vir despois un mellor posicionamento da carne no mercado e, polo tanto, o conxunto deses tres aspectos, produción, industria e mercado, ten que traer como consecuencia unha mellora do prezo final do produto, do posicionamento da nosa carne no mercado, e que ese mellor prezo repercute despois en todos os eslabóns da cadea, que tamén chega o beneficio desa melloría ao gandeiro, ao produtor. Hai que pensar que os nosos gandeiros son fundamentais. Non é cuestión de entrar a comparar sectores. Para nós o sector de vacún de carne, desde o punto de vista económico, pois non é o principal, está por encima do leite, sin lugar a dúbidas, pero sí pensamos que socialmente é moi importante. Hai que pensar que o 70 algo por cento das explotacións galegas son de carne. E son de carne, ademais, situadas en territorio desfavorecido, de alta montaña, de media montaña, polo tanto, xa non é só a labor productiva e económica que fan, senón tamén a labor medioambiental de mantemento do territorio, de fixación de poboación, digamos, o aspecto positivo que ten na luita contra os incendios. Creo que nós, se queremos un rural activo, un rural vivo, un interior de Galicia que se manteña, temos que pensar que o vacún de carne é fundamental. E non só manter. Eu creo que o resultado da estrategia tiña que ser un obxectivo incluso de potenciar e crecer na produción de carne. Eu levo dito moitas veces que Galicia ten todos os requisitos para liderar a produción de carne de vacún, cando menos, en España. E digo que ten todos os requisitos porque temos unhas condicións climatolóxicas e edafolóxicas excepcionais para a produción forraxeira, polo tanto, para poder producir carne con uns custos razoables que fagan competitiva esa actividade. Temos o bon saber dos nosos gandeiros no que é o respecto da tradición e das maneiras de producir. Lóxicamente, hai que mellorar a súa formación para que teña unha visión máis empresarial da actividade, eso sí. Temos tamén, por outro lado, un abanico de industria suficientemente amplio, que sí, que teñen que ganar en competitividade, pero as temos. O sea, non é que as teñamos que crear, as temos, simplemente hai que tratar de dimensionalas e que gañen competitividade. Existe unha IXP que ten xa un posicionamento no mercado, acaba de nacer outra para o que é o vacún maior, para a vaca galega e boi galego, que tamén temos que tratar de que se consolide. A carne nosa ten unha calidad que nadie discute a nivel estatal, cando menos, incluso con algunhas iniciativas que puxamos a marcha a nivel internacional tamén é así valorada. Polo tanto, se temos un medio axeitado, gandeiros, industrias, produto, posicionamento no mercado, pois eso tiña que trasladar en beneficio para o conxunto do sector e potenciación da produción de carne en galega para ser líderes en España. Somos os terceiros, eu creo que temos que ser os primeiros. Eso é un pouco a esperanza que nós temos, que detrás da estrategia da carne demos ese salto hacia adiante, non só na mellora das cifras económicas, senón tamén na mellora dos nosos efectivos e do noso posicionamento a todos os niveis. Bueno, esa aspiración, non? Falábamos, Jesús, da situación dos prezos, non? Do sector lácteo. No caso do sector cárnico, que evolución agarda? En calquera caso, insistir en que se poñemos en marcha unha estrategia do sector cárnico, tamén temos que ser ambiciosos nos obxectivos. Vamos a ver se somos capaces de entre todo o sector, executalos. E claro, a consecuencia de lograr esos obxectivos ten que ser mellorar o prezo no sector. Efectivamente, o gandeiro non pode pensar que a súa rendibilidade depende das axudas. O lóxico é que a súa rendibilidade dependa do valor do produto, do prezo do produto. As axudas teñen que ser un complemento. Eso tiña que ser así, aínda que en este momento as axudas teñen un peso determinante.
Vamos a ver, os prezos hai que pensar que levamos uns anos complicados. Estábamos nos prezos aceptables a finais do 2019, eu estuve facendo pola mañán ainda un balance comparativo, tomando como referencia a mesa de prezos de ternera gallega, que, en calquera caso, quero dicir que é orientativa, pero era orientativa no 2019 e tamén é orientativa no 2021, polo tanto, nos vale para comparar. E desa comparación, o que se extrae clarísimamente é que os prezos na actualidade son similares aos que había no mes de novembro do ano 2019. Pero claro, inda así e todo se ve que hai un clima no campo negativo co tema dos prezos. Eu creo que a razón principal está en que vimos dun ano 2020 moi complicado por o tema da pandemia, do coronavirus, aí houve unha baixada de prezos significativa, houve momentos ao mellor que de 50 céntimos en kilo canal, houve momentos de 20, bueno, eu creo que a media do ano pode estar nunha baixada de prezos en torno a un 10-12%, con picos ao mellor do 20 en algún momento. O ano 2021 houve progresivamente unha recuperación de ese prezo, unha recuperación lenta, levamos todo o ano, e se se mira a mesa de precios vese como unha semana sube 2 céntimos, outra semana sube 4 céntimos, outra semana repite, pero máis ou menos ten habido unha suba constante que fixo que esa baixada como no 2020 a día de hoxe este recuperada, pero nos encontramos con outro aspecto tamén que paralelamente ten a súa influencia, que é o incremento do custo das materias primas. Entonces, recuperamos o prezo de venta comparativamente co que había antes da pandemia, pero ao mesmo tempo houve un incremento dos custos de produción. Unha suba na electricidade, unha suba nos combustibles, podemos falar, según a estadística que utilicemos, en torno a un 20%, un 15%, un 25%, e tamén unha suba no custo das materias primas. É certo que o vacún de carne non é tan dependente das materias primas dos pensos na alimentación como é o do leite, pero tamén afecta. E os pensos tamén a suba anda aí próxima ao 20%. Claro, estamos recuperándonos ainda do socavón da pandemia. Conseguimos pouco a pouco igualar os prezos anteriores, pero se por outro lado se disparan os custos de produción, a consecuencia final é que a rendibilidade das explotacións sigue sendo, non sei se negativa ou moi xusta, bueno, hai de todo dentro do sector. Hai quen realmente vai compensando, porque ao mellor ten unha escasa dependencia do mercado, porque apostou pola alimentación propia, pola autonomía na alimentación, en base a forraxes, en base a silos, e hai outras explotacións que se dependen do mercado de materias primas, sí que esos están nunha situación negativa de rendibilidade. En calquera caso, pensamos tamén que igual que se recuperaron os prezos despois da pandemia, creo que a suba dos custos da materia prima, por lo menos unha parte delas, hai que tratar de trasladala ao consumidor final. O que non pode ser é que este asumindo ese custo na súa totalidade o gandeiro. Creo que é cuestión un pouco de repartir os custos nos distintos eslabóns da cadea, gandeiro, industria, distribución e consumidor. Se se fai así, o tema ten unha solución relativamente rápida e válida para todos. Se sigue só un sector asumindo ese incremento de custos productivos, a cousa sí que empeza a entrar nunha situación, digamos, problemática e con queixas constantes. Conselleiro. Sí, eu aquí, inda que son o político, vou ser menos político co presidente da ISP, que me vai permitir decir que, co independencia de que cheguemos aos prezos do 2019, o sector ten que subir claramente os prezos. Non pode ser que unha carne de extraordinaria calidade, fundamentalmente basada en gandeiría en extensivo, de vacún de carne, como é o caso do galego, que fai esa custodia do territorio, que está, como decía moi ben o presidente, nas zonas nas que se non temos ese tipo de gandeiría habería abandono e incendios forestais, son os que están sostendo o territorio, ese prezo ten que ser, ou ese produto ten que ser máis valorizado polo consumidor final. Tamén a miña mensaxe é de tranquilidade para a industria e para a distribución, porque non estamos dicindo que teñan que ser eles os que soporten esa subida ou os que soporten ese maior prezo da carne, terá que ser o consumidor final. Non nos axuda nada declaracións políticas que van en contra do consumo e que meten no mismo saco a todo tipo de gandeiría, porque non é o mismo gandeirías que se fan en determinados ámbitos como o que se está facendo maioritariamente en Galicia, que repito que é unha gandeiría, só hai que ir
como pode ir calquera de nós cos nosos fillos a enseñarlle o que é a crianza deses becerros, sobre todo se están en suprema de ternera galega, que teñen que estar coas súas nais, teñen que ser alimentados de leite, por suposto, logo son animais que se sacrifican para o noso consumo, pero con todas as garantías de bienestar animal, e por aí temos que traballar pola concienciación do consumidor final deste produto. Eu, ademais, como son un convencido desa calidade, lle pido tamén na estrategia, en de logo, que traballemos de xeito ambicioso na subida de prezos, pero tamén lle digo que vai haber un apoio moi grande por parte da Xunta de Galicia, da Consellería de Medio Rural, no que é a valorización dos produtos no seu conxunto. Galicia Calidade é unha marca para augas, Galicia Calidade é unha marca que ten que acoller tamén a produción agroalimentaria, temos que ser capaces de que esa creencia que hai, sobre todo en España, no conxunto do territorio español, de que cando veñen a Galicia a gastronomía e a materia prima extraordinaria, eso témolo que recoñecer na valorización dos nosos produtos. E nós vamos a traballar nesa conxunción, nesa promoción conxunta, e aí, se queres che dou pé incluso para falar da punta de lanza que ten que ser desa promoción, porque xa está moi establecido desde o punto de vista comercial, que son os nosos viños. Os viños teñen que axudarnos na súa configuración, no traballo que fixeron xa de cara á internacionalización, a tirar dos demais sectores galegos, que teñen tamén esa calidade recoñecida, esa singularidade e esa diferenciación, para ser capaces de valorizar o prezo final. Por lo tanto, que me disculpe o presidente da ISP, pero eu vou máis alá e digo que non nos chegan os precios do 19, temos que apoiar unha subida de prezos na gandeiría de vacún. E, se me permites, simplemente un dato, claro que temos que crecer en gandeiría de vacún en extensivo, e que en Galicia, con datos que aproveitamos para a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, temos máis de 500.000 hectáreas abandonadas de terra de capacidade extraordinaria, como ben decía el, para facer este tipo de producións. Por lo tanto, a nosa aposta estratégica, xunto coas diferentes estrategias, é a Lei de Recuperación e a posibilidade de impulsar a actividade agrogandeira nesas hectáreas abandonadas. Bueno, mensaxe clara, a do conselleiro. Sí, Jesús, moi eu brevemente, porque simplemente temos dicir que que me sumo totalmente á súa aposta, conselleiro, e desde a ISP colaboración máxima, porque eu pedía polo menos igualar en este momento, pero desde logo o seguinte paso ten que ser superar os niveles do 2019. Bueno, totalmente de acordo. Que hai que ser ambiciosos, non? Efectivamente. Así que hai que mellorar esas cifras. O conselleiro dábanos pé para chegar a esa estrategia de dinamización do viño. De seguido escoitamos ao presidente do Consello Regulador Rías Baixas, a Juan Gil, director da Fundación Juana de Vega. Sitúenos nos aspectos claves que analizan, nos que están a traballar neste momento, porque é unha estrategia que está actualmente en elaboración. No, a do viño está rematada neste momento, non? Que está, efectivamente. A estrategia de dinamización do sector do viño está finalizada e foi presentada recentemente, non? É unha estrategia que aposta, pois, basicamente por mellorar o posicionamento competitivo dos viños galegos no seu conxunto, reforzar a súa imaxe de marca vinculada aos territorios nos que se produce e tamén mellorar a eficacia da promoción e comercialización pois dos produtos turísticos vinculados ao enoturismo e á enogastronomía co obxectivo de xerar valor de xeito sostible nas comarcas vitivinícolas de Galicia. Os aspectos clave nos que se centra esta estrategia, o primeiro destacaría a colaboración, non? A colaboración e cooperación entre as distintas DOPs de Galicia para mellorar a eficacia da promoción e da comercialización dos viños, sobre todo nos mercados internacionais, tamén cooperación para o ámbito das rutas do viño e para o desenvolvemento de actividades enoturísticas nos seus territorios, non? A aposta fundamentalmente ou céntrase no ámbito despois na produción, pois o que se pretende é que a actividade do produtor vitivinícola sexa unha actividade rendible que lle permita vivir ao viticultor do seu traballo. Ahora mesmo temos 10.000 viticultores no ámbito das DOPs de Galicia, que manexan unhas 0,7 hectáreas por explotación. Temos que aumentar esa base territorial desas explotacións vitivinícolas para que unha persona poda vivir desa produción vitivinícola, non? E para iso temos ese aliado fundamental que penso que pode ser a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia.
No ámbito da industria, a estrategia aposta, ou da industria das adegas, a estrategia aposta pola cooperación entre as adegas e polo incremento de tamaño. Temos unhas 450 adegas no ámbito das DOPs e IXPs de viño de Galicia que producen uns 95.000 litros de media e o 50% delas pois producen menos de 50.000 litros. Non? Iso non quere dicir que non podan convivir todo tipoloxía de adegas, senón que aquelas que se queren ser pequenas pois terán que posicionarse en segmentos de mercados de viño premium para poder rendibilizar adecuadamente os seus investimentos. Tamén no ámbito das adegas apóstase claramente pola digitalización, a innovación e a cultura do dato e por introducir procesos de economía circular e de eficiencia enerxética apostando polas enerxías renovables. No ámbito da comercialización dos mercados, a estrategia aposta claramente pola creación dunha marca paraugas que denome a categoría dos viños de Galicia para ser empregada nos mercados internacionais e nacionais. Aposta tamén por desenvolver unha internacionalización dos nosos viños importante para que o crecemento das nosas DOPs se fundamente nesa maior capacidade de exportación. As cifras van nesa liña. Este ano as exportacións nas Rías Baixas son un éxito, pero tamén noutras DOPs da nosa comunidade que teñen menos trayectoria na exportación están presentando unhas moi boas cifras. Despois, outro aspecto no que é relevante desde o punto de vista da comercialización é mellorar a presenza dos viños galegos noutras zonas do mercado nacional donde aínda non teñen unha presencia significativa, nomeadamente a zona de Levante e Andalucía, e despois penso que é unha cousa que quedou clara non no ámbito da pandemia, que é necesario equilibrar a presenza dos nosos viños nas distintas canles de comercialización. O 70% do viño de Galicia comercialízase no ámbito da canle Oreca, con diferencias entre DOPs, non? Pero penso que hai que redistribuir ese peso para xerar maior valor e minimizar os riscos no ámbito da comercialización dos nosos viños. Non? Presidente do Consello Regulador das Rías Baixas, que repercusións efectivamente agardan desa estrategia que apuntaba o director da Fundación Juana de Vega, está recentemente definida e elaborada? Que agardan? Bueno, yo creo que el documento que hemos conocido hace poco tiempo, como decía José Manuel, es un documento importantísimo para el sector vitivinícola de Galicia. Es un documento que hace un análisis muy extenso, pero también muy prolijo de cuál es la situación del sector, desde el ámbito desde la producción primaria hasta la comercialización, y hace un repaso a todas las variables que influyen en el desarrollo del sector, y hace una serie de recomendaciones, muchas de las cuales coinciden evidentemente con las que se hacen también para el sector lácteo y para el sector cárnico, que no son ni más ni menos que son ni más ni menos que las que se necesitan para hacer el tránsito de la agricultura y de la vitivinicultura del siglo XX a una vitivinicultura del siglo XXI, moderna, digitalizada, sostenible económica, social y medioambientalmente, y en definitiva una vitivinícola, una industria vitivinícola rentable también para el operador. Creo que tenemos que hacer un esfuerzo en este momento para dar a conocer este documento al sector. Todavía no se han hecho las presentaciones sectoriales que se deben hacer en las distintas denominaciones de origen a todos los operadores del sector. Y pasando ya al ámbito de cuáles son las preocupaciones nuestras en la denominación de origen Rías Baixas, lo que nos preocupa es ser capaces de acompasar el necesario crecimiento del sector con el crecimiento también del territorio. En ese sentido se está trabajando, me consta que se está trabajando, y este plan de recuperación de tierras agrarias va en esa dirección. Se está trabajando para que sea el propio sector el que pueda controlar el crecimiento. El ámbito de las autorizaciones de plantación es complejo, es difícil, no tenemos el control desde Galicia, hay muchas cosas que a nosotros nos gustaría tener más en la mano,
pero la concesión de autorizaciones administrativas hasta ahora se nos escapa. Es posible que la normativa europea, que parece que se va a aprobar antes de fin de año, facilite el que las comunidades autónomas en territorio español, las comunidades autónomas tengan algo más del control de las autorizaciones, pero saber qué dimensión debemos tener exactamente dentro de 5, 10 o 15 años es lo que en este momento más nos preocupa. Echo de menos, José Manuel, en la estrategia de dinamización un análisis más profundo del posicionamiento presente y futuro de nuestro sector en el mercado internacional. ¿Qué es lo que el mercado internacional, el mercado americano, el mercado anglosajón, los mercados asiáticos, el mercado de Rusia, cuál es el conocimiento que tienen de nuestras denominaciones de origen, cómo las consideran y qué posibilidades tenemos de crecer en esos territorios en los próximos 5 o 10 años para, a partir de ahí, saber cuál es el trabajo que tenemos que hacer. Pero en definitiva, yo creo que el plan de dinamización de los territorios vitivinícolas de Galicia nos va a ayudar a ese crecimiento acompasado, pero ese crecimiento que es necesario que tengamos. Cuéntenos, también queremos conocer, en el caso del sector del vino, ¿cuál es la situación en este momento del tema de los precios? Bueno, la situación yo creo que es buena. En la denominación de origen Rías Baixas las ventas están batiendo récords todos los años, hasta el punto de que necesitamos crecer porque si no nos quedamos ahí parados. La rentabilidad, y lo refleja el estudio que ha hecho la Fundación Juana de Vega, la rentabilidad de esa explotación es buena. El precio de la uva ha batido récords también este año, con lo cual esa generación de riqueza se está traspasando adecuadamente al sector primario y yo creo que la situación en este momento es inmejorable, pero hay determinadas amenazas que son las que yo estoy diciendo, es decir, nosotros no tenemos en este momento ni el control ni el conocimiento de cuál va a ser el crecimiento futuro en los próximos años de nuestra denominación de origen. Sí tenemos datos que nos indican que podemos crecer un 20 o un 25% en los próximos 8 años o 10 años, pero no podemos controlar ese crecimiento para acompasarlo a la demanda. Si eso no se hace, claro, esto no es como la patata o el cereal, que si baja el precio pues dejo de sembrar y el año que viene el precio vuelve a subir. Esto es un proceso de largo plazo. Desde que un viticultor se plantea hacer una plantación para producir uva, hasta que la uva empieza a producir, hasta que se puede empezar a vender la uva, pasan 5, 6, 7 o 10 años. Por lo tanto, es posible que cuando empiece a recoger su fruto las cosas hayan cambiado y tenemos que tener las herramientas para ser capaces de saber qué es lo que va a pasar aquí a largo plazo. Eso es lo que nos está preocupando en este momento. Bueno, preguntaba yo polo tema do prezo porque, claro, é radicalmente diferente, non? A situación do viño, por exemplo, Sí. coa do lácteo. Sí. Bueno, eu aquí tamén, por posicionarnos, estamos falando en viños brancos de probablemente nestes momentos a rexión europea máis de moda en todo o mundo, Galicia. En viños brancos, ten un recoñecemento xa mundial, fundamentalmente a denominación de orixe Rías Baixas, que aí está batindo récords, pero en subida de produción, en exportación e tamén en subida de valor engadido, é dicir, non falamos de viños que vayan a gama baixa, sino que estamos falando de viños que se colocan nas gamas altas e que nos permiten presumir de que os viños brancos, digo fundamentalmente brancos, pero tamén tintos, temos moi bons viños, pero o recoñecemento ven polos viños brancos e estamos hoxe posicionados nos mellores restaurantes de calquera parte do mundo. Eu dará os datos, o pode dar o presidente, estamos en máis de 70 países xa en exportación, non? Estamos alrededor de 70 países, estamos exportando el 34% de nuestra producción. El primer país importador es Estados Unidos, pero le sigue muy de cerca a Gran Bretaña, cada uno de ellos con 2 millones de litros de vino, 2.400.000. Luego están países como México, como Puerto Rico, como los países europeos nórdicos. Ya Europa está comprando más vino que el continente americano,
pero estamos creciendo mucho, por ejemplo, en países como Rusia, Sí. que tiene un crecimiento Son mercados emergentes, potencial además. importantísimo. Por ahí va a entrar también. Estamos creciendo en los mercados asiáticos y tenemos unas proyecciones francamente favorables en este momento. Como decía el consejero, es uno de los vinos de moda, de los vinos blancos de moda, si no el más de moda en muchísimos mercados. Se están plantando ya albariño en muchos países, es una de las cosas que particularmente yo creo que no es mala, pero que hay gente a la que le preocupa, que en el futuro el albariño pueda ser un albariño de Australia o de Japón o de Francia o de Estados Unidos. Yo siempre digo, cuando me hablan de esta amenaza, que el albareño californiano se está vendiendo en el mercado americano a una media de $50, cuando el nuestro apenas llega a 20. Por lo tanto, tenemos todavía un recorrido de 30 euros para igualar el precio del mercado americano. Por lo tanto, no es una amenaza, es una oportunidad. Pero, en fin, tenemos que saber hacerlo. Sí, y tenemos que tener mucha prudencia para no equivocarnos en algo que al final desbarate el trabajo que llevamos haciendo muchos años. Si me permite o presidente, nesa liña, eu penso que neste momento nas comarcas vitivinícolas, e fíxate que a estrategia fala de estrategia de dinamización territorial das comarcas vitivinícolas. Por que? Porque o viño é un elemento fulcral nesas comarcas vitivinícolas, as 5 denominacións de orixen e as 4 indicacións geográficas protegidas, non? Tira de todo o territorio. É industria, pero tamén paisaxe, é arquitectura, é turismo, é gastronomía, e todo eso conxugado nos ten que permitir facer un desenvolvemento no que, como digo, o viño ten que ser o elemento fulcral. E a min me parece que nestes momentos, que é un momento de optimismo para o viño galego no seu conxunto, xa o decía tamén José Manuel, subiu Rías Baixas, pero subiron todas as denominacións de orixen en branco e en tinto. Está ben que o presidente Rías Baixas fale de albariño, pero podemos falar de todas as variedades autóctonas galegas que non compiten entre sí nos mercados internacionais, porque son moi apreciadas e, como teñen a súa propia singularidade, pois permiten que un mismo importador poida ter viño de Treixadura, de Godello, de Mencía e de albariño e pode estar vendendo no mismo mercado. Esa singularidade é a que lle dá esa forza. Tamén na carne defendemos as nosas razas autóctonas e tamén no leite podemos traballar nesa diferenciación, non? A mí me parece que falaba o presidente unha cuestión importante que ten que ver con xestionar tamén o crecemento. Aquí non se trata de que si temos un produto de éxito, encher todo de uvas e despois non ter a que vender. Eles teñen as proxeccións do que pode crecer o mercado. Nós, como Conselleiro Medio Rural, somos conscientes de que ten que crecer as plantacións tamén, pero temos que xestionar ese crecemento acompasado coas denominacións de orixe. E fíxate, este é un caso de éxito clarísimo das denominacións de orixe, porque quen xestiona todo isto e vai seguir sendo así son as denominacións de orixe e os consellos reguladores. Nese acompasamento, a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia cumpre un papel fundamental, que é decir, que foi o primeiro que fixemos, pedirlle aos consellos reguladores que nos dixeran cal eran as súas propostas de crecemento. É certo que se fixo unha proposta de 10.000 hectáreas, que sería duplicar a superficie que temos, pero non para chegar ás 10.000 hectáreas, sino localizar en cada denominación de origen as mellores zonas para facer esas plantacións. Porque eu sempre digo o mesmo, se está moito abandonado e temos que recuperar, comencemos a recuperar as mellores zonas, non? Entón, o que fixeron as denominacións de origen, as 5, foi darnos zonas prioritarias de plantación e agora temos que entablar un diálogo, que o estamos facendo, coas denominacións para decidir ese crecemento. Nese crecemento, a figura, na miña opinión, dos polígonos ten que cumprir tamén outro papel fundamental que decía José Manuel, que é incrementar o tamaño das nosas explotacións. Sempre temos problemas de base territorial en Galicia, pero é certo que no viñedo temos moito minifundismo. Entón, se queremos que haxa remuda xeracional e que haxa un sector de viticultores o máis profesionalizado posible, con xente xoven, porque tamén, é certo, está moi embellecido, non digo os datos, José Manuel, pero nos viticultores temos tamén unha media de idade moi alta, sobre todo nas comarcas do interior. Necesitamos darlle base territorial suficiente. E aí os polígonos cumpren ese papel de agrupar fincas e ao mesmo tempo tamén facer fincas de tamaño mínimo, por exemplo, de 3 ou 4 hectáreas, para poder darlle a eses viticultores xóvenes. Eu teño que decirche que no que se referiu ao desenvolvemento da Lei de Recuperación, que sabes que se aprobou no mes de maio deste ano, pero que leva maior ritmo é precisamente pola demanda de terra que hai das bodegas, os polígonos
de viñedo. E temos neste momento, pois, en todas as denominacións de orixen galegas, faltanos unha, pero que vamos a poñer enseguida en funcionamento, temos xa proxectos iniciados de polígonos de viticultura. En concreto, en Rías Baixas, pois estamos traballando nun polígono en Crecente, vamos tamén impulsar outro na subzona do Salnés, no Ribeiro pois temos 3, en Monterrey estamos traballando un xa, en Valdeorras vamos a abrir tamén un de viñedo, estamos ahora mismo na delimitación en Ribeira Sacra. Eso que nos di é que hai moita necesidade de terra, pero ademais hai tamén a capacidade por parte das bodegas hoxe de dar un prezo axeitado a esa terra, que é a clave de todo, que a lei, que a recuperación de terra beneficie aos destinatarios, neste caso os viticultores ou as bodegas, pero tamén beneficie aos propietarios, que son os que teñen que ter, por esa recuperación do uso da súa terra, pois teñen que ter tamén unha repercusión económica favorable. Bueno, teño que emplazalos a un novo encontro, porque vexo por aí mans, argumentos, interesa ainda por seguir comentando, pero estamos fora de tempo, temos que deixar aquí esta radiografía que fixemos destes 3 sectores, da man desas 3 estrategias de dinamización nas que ven traballando a Consellería do Medio Rural, nas que ven traballando a Xunta de Galicia. Grazas aos 4 por acompañarnos, grazas por todas as aportacións, por contarnos deste modo, por contarlle aos nosos seguidores deste modo como están as cousas e como pretenden que vayan evolucionando no futuro para estes 3 sectores. Juan Gil, presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas, grazas. Gracias. Jesús González, presidente do Consello Regulador de Ternera Gallega, graciñas tamén. Gracias. José Manuel Andrade, o director da Fundación Juana de Vega, grazas. Moitas gracias. E José González, conselleiro do Medio Rural, grazas por acompañarnos. Moitas gracias. Os 4, grazas polas súas aportacións, por aceptar o noso convite, por acompañarnos aquí neste encontro digital. Grazas tamén a todos vostedes, como sempre, polo seu interese, pola súa atención. Moi bo día.